Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Bacan, unha iniciativa que promove a Fundación encargada de difundir o legado de José Vázquez Cereijo e que busca retomar a práctica da tertulia baixo un formato máis actualizado, nas magníficas mans de Ezequiel Orol, ofrecéndolles cada 15 días unha nova charla na que falamos arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos que é o Lugo do futuro. José Vázquez Cereijo, de quen imos dando pequenas pílulas para que poidan coñecer mellor, foi tamén gran aficionado ao mundo do disfraz, asiduo asistente ao baile de carnaval de Bellas Artes en Madrid e tamén deixa no seu legado importantes e variadas máscaras feitas en seda, en papel maché, en encaixe. Estamos inmersos na época do Entroido e en diálogos imos conversar arredor desta celebración tan galega xunto con tres convidados que hoxe nos acompañan e que de seguido lles presento. Bueno, en realidad son 4, porque está tamén con nos Groucho. Temos dunha banda a Mercedes Vázquez Saavedra, que é fotógrafa, etnógrafa e documentalista, ben recoñecida polo seu labor de conservar o ben inmaterial, o patrimonio inmaterial, e preservar tamén o mundo das mascaradas dende fai xa moito tempo. Unha cara coñecida tamén nos diálogos porque é repetidora. Benvida, Mercedes, moitas grazas por estar aquí. Gracias a vos por acordarme. Presento vos tamén a Xosé Manuel Seixas Ares, que nos acompaña, que é artesán, investigador do Entroido tamén dende fai máis de 30 anos e que está centrado no mundo das máscaras e das técnicas que se empregan para construir e conservalas. Benvido, Xosé Manuel, grazas por estar aquí. Moitas gracias a vos. Finalmente presento vos a Marga, que está aí con Groucho, Marga Portomeñe, é artesana no seu taller de artesanía ten por especialidade o cartón pedra, no que realiza diferentes figuras tamén pintadas a man, xigantes e cabezudos e os portomillecos, verdad? Moitas grazas por estar aquí, Marga. Gracias. Imos falar, como decíamos antes, do Entroido, que é unha festa e unha celebración que nos ocupa nestes días, moi arraigada en Galicia, e que ven de ser declarada no ano pasado BIC, Ben de Interese Cultural. Se vos parece, podemos comezar falando da importancia que ten esta denominación de que unha festa ou unha celebración como o Entroido sexa declarada ben de interese cultural, neste caso como patrimonio inmaterial. Podemos comezar por quen queira e podedes vos interrumpir como queirades vos facer. Non, vos, prefiro que Mercedes. empeces ti. Bueno, todo o que sexa por en valor o Entroido, as máscaras en xeral, pois para mí é unha satisfacción porque é unha das miñas debilidades. A verdade é que penso que moitas veces xa me chaman Mercedes das Máscaras. Isto xa é un título que levo con moito orgullo. Foron moitos aniños percorrendo máscaras e atopando xente fantástica, porque non só as máscaras en sí, os entroidos en sí, sino as persoas que vas atopando, que vamos sendo unha gran familia. Eu sempre falo de la familia de la máscara. Unha vez que entras, é algo que entra por las veas e cando te das cuenta quedas enganchado. É un enganche absoluto. E, por exemplo, José Manuel lo conocín precisamente en las máscaras, el iba de máscara, bueno, era unha máscara bastante grande, eu que son pequeniña, pois a miraba así e decía, bueno, pois, quen será, non? Al final fixémonos amigos, claro. El e súas irmás, que son moi aficionados toda a familia de Xosé Manuel a ir a las máscaras. Entonces, como con él, pois con moitísimas xentes máis, que al final tenemos tantos amigos común que somos unha gran familia. E durante todo o ano, porque non solamente los días de Entroido, sino que todo o ano nos preocupamos de onde hai máscaras, que as máscaras non só las hai no Entroido, aunque para nosotros en Galicia é o máis importante, en outros sitios pois salen en diferentes datas, e de feito pois nos atopamos el día 25 de decembro con túas irmás xantando e primeiro en unas máscaras en Braganza. E podemos a comer xuntos, en Braganza, en Arcas, pois en Maceo Cabaleiros, entón. Pois xa te digo, e iso me acontece con moitísima xente que le encantan as máscaras, que se aficiona, primeiro empieza como aficionado e despois já son auténtico de pasión, já se convierten en especialistas, porque é unha cosa que entra como unha gangrena, non? Entón, a veces a xente ya ves que como van mellorando, como van crecendo, non? Entón, que diferencia hai entre un carnaval
e un entroido. Pois eso creo que é lo principal e lo pode definir moi ben el, que está moi José metido. Manuel, sí. Bueno, sí, falamos sobre eso, pero respecto ao que Sí. era o tema do BIC, bueno, quería comentar que hai un artigo, eu li outro día un artigo moi interesante do Rafa Quintía, Sí. que falaba sobre eso, precisamente, non? Bueno, cando lín, pois, era un pouco quitarme ese... O sea, pensaba exactamente o mismo, non? Pero, bueno, ele escribía moi ben. E poñía o exemplo do que pasou hai un par de fines de semana, e hai unha xuntanza moi importante en Pernik, en Bulgaria, unha xuntanza de entroidos, Ajá. de mascaradas de toda esa zona. De vez en cando, pois, invitan a algún entroido así lonxano, porque sobre todo a zona dos Balcáns e toda esa zona de aí. Entón foron dous entroidos galegos, non? Os convidados. Sí, Ujú. foron de Samede Samede e e Sande. Bonitas de Sandes. Entón, claro, este tipo de xuntanzas que hai tamén pois, en Lisboa ou en Galicia, en Viana do Bolo, pois os entroidos, a invitación consiste en, bueno, desfilar, dase cama e dase comida, pero non se pagan as viaxes, non? Entón, claro, a xente destos entroidos, onde hai xente con cartos, xente sin cartos, etcétera, cada un e dunha maneira total e absolutamente diferente, pois pediron colaboración á administración, non? A Xunta, o Concello, a Diputación, etcétera, non recibiron un solo duro para desplazarse. Entón, estamos falando de que son, Claro, eles de Soupetos. claro, Ujú. son BIC, ben de interés cultural, teóricamente promocionase, Pero se isto influi. claro, Se ahora- teóricamente é un elemento que se vai promocionar, hai unha xente que vai promocionar gratuitamente, que non cobra por esa promoción, Ujú. e nin siquiera se lles dá unha pequena axuda para Para pagar o ese viaxe, non? desplazamento. Entón, claro, ser ben de interés cultural pode ser algo moi interesante, sí que é verdad que o recoñecemento Perfecto, está interesa. aí, Pero non? vamos a ver se Pero sirve para algo, pois podría servir, Sí. pero podría non servir para nada, non? Como cando declararon as paredes de pedra, pois tamén, non? As con construcción popular de paredes de pedra, pedras síguese tirando sin ningún tipo de problema, hai concentracións procedarias, hai xente que as tira, hai denuncias, non pasa absolutamente nada, non? Entón, moitas veces, pois ese tipo de declaracións son como títulos que se dan un pouco para quedar ben, pero que despois, na práctica, moitas veces non significa nada, non? Teñen unha cara B, non? Claro, Que claro. igual Non é que se pida á administración que se meta no tema dos entroidos, que eu Ujú. considero que canto menos se meta, mellor, non? Sí. Os entroidos son autoorganizados toda a vida, Pero e a cultura axudarse. popular, pero en determinados momentos, como é, por exemplo, neste caso, pois sí, podería haber unha axuda institucional que non hai. E Ujú. dai unha declaración e... Un pouco queda en papel mollado. Vamos a ver que Sí, despois. a ver si adiante non, pero bueno, xa temos un primeiro exemplo donde parece ser, non sei un poquinho por onde Ajá. poden tirar os tiros, non? Sí, Si sí, queremos sí. que continúen, necesariamente hai que apoyar todos os entroidos. Necesitan unha ayuda como cualquier outra, como cualquier outro grupo. Sí, Os grupos en actividade. xeral son un grupo moi forte e poden, vamos, son fundamentais, porque forman parte das tradicións e eso hai que respetarlo e hai que promocionarlo e hai que protexerlo. Entonces penso que ese cuidado, ese es lo que falta, porque a mí me chamaron precisamente las de Samede a decir, vamos pagándonos. Ujú. Non podemos ir todo o grupo porque hai moitos que non Claro, claro. que non poden pagar. Entonces vamos a ir por Lisboa, de Lisboa con tal, para poder llegar a Perni. Tamén van un grupo de fotógrafos e demás, que iban pagándoselo tamén. Bueno, eso ya é distinto, porque se los utilizan para negocio, ben, pero hai moitos que van tamén por axudar. Ujú. Pero bueno, todo é así, pero bueno, os cartos mandan. Marga. Pois eu opino igual que seixas. Eu a verdad que teño que ver para que sirve isto, non o teño moi claro. Non sei que outras cousas son BIC exactamente, pero vamos, me parece que igual é simplemente un título a máis que eso, que non vai servir para moito. Me parece, non o sei. Bueno, sí, a intención é eso, manifestar a vosa opinión, claro. Falaba desa declaración porque, como decía el, pois houve un momento en que fíxose público e deronlle bastante pulo. Se logo ese pulo non, por outra banda, non ten a compensación, non hai unha posta en valor como debe ser, pois igual quedase nun título. Eu penso que en Portugal, por exemplo, protexen moito máis
as tradicións e sobre todo el tema das máscaras. Las máscaras en Portugal casi todas están protegidas porque hai unha asociación, esa asociación é potente, ten unha protección gracias a las feligresías, porque ali como hai capítulo de feligresía, a feligresía axuda. A feligresía ten diñeiro, porque aunque non sea moito, le dan algo. E iso axuda. Casi todas teñen un museíto ou un local social. Eso é importantísimo. Que todas teñan algo e un pequeno apoio. E entonces, pues los demás lo van facendo elas, pero tamén hai que protexerlas, que podan dar charlas sobre máscaras, que podan facer talleres de máscaras. Todo eso, pues sería perfecto facerlo nas aldeas tamén. Pero igual é porque Si tamén... queremos mover la aldea, non estamos dicindo que las aldeas se quedan sin nadie. Claro. Pues para mover la aldea, moverla a través de que ali mesmo se fagan as cousas. Claro, é que igual... Durante o ano, non só os días de entroido. Igual é que tamén en Portugal danlle máis valor ao entroido nos, o sea, ao entroido popular, tradicional e tradicional. Levan máis tempo reivindicándolo, porque aquí existía a palabra carnaval. Claro. Non tengo nada en contra do carnaval, que el carnaval existirá, existiu sempre, pues el gran carnaval de Venecia e todo lo demás. Pero isto se trata de outra historia, é un sentimento. Es que isto é algo que a xente lo vive, que generalmente pasa de xeneración en xeneración, e teñen un sentimento tan profundo que cando eu coñecín a la xente, los caretos, por exemplo, de la zona portuguesa que salen o día siguiente, algunos el día 24 de decembro, que é moi difícil casi chegar ali, tens que deixar a familia ese día, pero eu marcho los 25, hasta ahora marchaba los 25, corra xa non podrei porque xa estou como ya en outro pie, pero marchaba o 25 e deixaba, bueno, comía con os fillos, os netos, 24, e aquí os queda bufé libre que eu marcho, e al día siguiente marchaba e me encontraba con personas como estas que hacían o mesmo, entendes? Entonces, claro, esa comunión entre esa xente, a lo mejor ni encontrábamos el sitio para comer, ou comíamos comunitariamente con eles, entendes? Lo que te deran me daba igual, es que es lo de menos, lo más importante era estar ali e ver como lo viven. Entonces, eso sí lo recibí ali. Recibí un sentimento. Pensades que ese entroido ten unha función social? E aquí hai entroidos con moitísimo sentimento, pero moitísimos. Home, función social, non sei, por lo menos eu entendo que, non sei se social é a palabra, pero desde logo era, polo menos eu penso antes, era provocativo, crítico, non? Con todo o que estaba establecido. Para eso eran os días de entroido, para poder decir lo que pensabas. Exacto. E a cara tapada, como non te conocían, pues alabamos. Eso era así. Sí, bueno, quedou antes tamén de decir que, bueno, ou moitas veces este tipo de cousas a administración entendas como a promoción deses entroidos, non? Cando eu creo que é unha cousa que a promoción dos entroidos deberá paralizarse xa, non? Porque é unha visión como turística do entroido e creo que ese agora mesmo é un problema, non? É que hoxe en día é un problema, hai entroidos que están totalmente saturados. A min hubo unha xente que me preguntou, estuve en Navarra, no Ditur, en Zubieta, que me preguntaron para vir algún entroido de aquí e preguntábame do luns e non sabía onde mandarlos o luns, porque o luns en Laza ou en Salcedo tamén, ou en Salcedo, que son dos entroidos moi interesantes, están totalmente saturados de xente. Quero dicir, non se necesita unha promoción turística, necesitase outro tipo de traballo, non? E despois o da función social, sí hai entroidos que foron totalmente diseñados como folclore. Desde un punto de vista social, non? Por exemplo, o entroido Ribeirao, non? O entroido Ribeirao, está totalmente diseñado así, quero dicir, hai un tipo de máscara que está concebida, non sei se comento sempre nas charlas os rapaces e rapazas, que está feita para que non perdure. Non é unha máscara de madeira, non é unha máscara de metal, é unha máscara de papel, que se fai a partir dun contramolde que se chama forma e que, antigamente, cada ano estaba nunha casa que se visitaba. Esa máscara está feita para que non dure, para que o ano seguinte, como moi tarde, igual no mesmo entroido, se volva a facer esa máscara. Entón, que se visite as casas, cada nunha casa, onde é recibido, onde esa xente levaba unhas folliñas de periódico, levaba unha peza de tea, coa que se facía con ese molde,
na cociña de Claro. ferro, era onde se facía a máscara. Ou, por exemplo, levan ese cinto de campaíñas, que esas campaíñas eran as campaíñas das vacas que se pedían por o resto das aldeas, non? E, entón, chegabas á aldea, pedías a campaíña, quitaban a vaca, deixabancha, montabas o cinto, remataba o entroido, desfacías o cinto e devolvías a campaíña, non? Entonces, está diseñado para visitarse. Ou que o pucho, non? O pucho leva máis de 100 flores, cada flor leva 18 pétalos, que hai que rizar a mao, iso facía a aldea inteira, e xuntabas a aldea inteira. E incluso, teñen comentado ali, que incluso xente que se levaba mal durante todo o ano, durante o entroido, había que levarse ben porque era problemas deles, pero a máscara había que facela. Ou tantas outras, as visitas... Fai a solo la familia de Mari. Sí, bueno, botamos unha mão tamén. Es una mano los amigos, pero Sí. quiero decirte, ahora es una familia la que consiguió consolidar ese entroido y Claro. conseguir sacarlo adelante. O sea, tampoco fue el Concello, tampoco fue la Xunta, tampoco No, fue no, no. la administración ni el gobierno central. Institucional ou administrativa. Fueron eles. Claro, Entonces, Realmente eu penso que o entroido si se politiza moito, entonces pérdese, porque Por suposto que é sí. así. Por supuesto. No se trata de que sea una tolemia e que vayan cantidad de coches que non tens onde aparcar. Yo, se hai onde aparcar, xa non vou, porque non podo andar desde aquí. El outro día, non sei onde fomos, que si queres chegar ali, tens que ir. Dije, pues nada, me chegaron, me dejaron para poder ir e despois me retiro, pero se non era imposible. Entonces, claro, ¿a dónde vas? Claro, Y luego ves una cantidad de xente que se acumula una encima de outra que non podes ni ollarlo e dices, isto non ten sentido ningún, marcho. Estabas mencionando dúas cousas importantes das que tiña intención de falar. Claro, que unha é a función comunitaria ou social dese entroido, non? Do que Xosé Manuel fixo aí un exemplo bastante gráfico. E, por outra banda, esa tendencia a turistificar todo. Neste caso, o entroido, non? En todas as cousas. Exacto, e aquí en Galicia está pasando eso. Camino de Estades Santiago, un pouco todo. mencionando, non? Sí, claro que hai, entre os, bueno, os de, por exemplo, de Manzaneda, de Viana e todo eso, que salen esos foliós, eses, bueno, con sus bombos, que sae a aldea anteira, incluso de noite, con fachós, a visitar outras aldeas, non? Se reciben na liña misma da parroquia, onde se marca a separación das parroquias, recíbense aí, pídese a entrada a outra aldea, a outra aldea recibe, hai unha recita, prácticamente sin luz. Sí, que saen con Porque fachós. aí sí que casi non hai fotos de todo eso, ni película, porque é moi difícil. Claro. Non hai É luz. complicado documental. Claro, está moi ben. Eu fui moitas veces, é unha maravilla, porque é auténtico. Claro. Lo que quieres ver a autenticidade é eso. Ahora, que la xente vai dizer, aquí non hai nada, digo, hai, pero está detrás de lo que quieres ver, pero queres ver outra cousa. Outra cousa non hai. É isto. Claro, e esa acción non necesita público, non necesita xente que vaya ali. Son unhas relacións que se fan entre dúas aldeas. Hai pouco ver a unha de Bidueira con non sei que aldea era. Bidueira, maravillosa Nieves Bidueira, que temos que falar dela. Claro, no, pero digo da aldea. Da aldea de Bidueira, sí. E había, bueno, non sei cal das dúas aldeas era. E debíase unha visita de había 46 anos. Estaba pendiente unha visita, devolver unha visita, non? E fíxose, esa visita foi preciosa. Bueno, eu vin un vídeo fora de noite, non había público, entón, facíase durante o entroido, iban todos os personaxes de unha aldea, de outra, recibíanse... Unha oscuridade absoluta, como cando se iban festas antiguamente que non había luz. Esa é a mesma aí. Te encontras sin luz. É unha maravilla. Entón, aquilo é un sentimento e unha profundidade. É que, por exemplo, a min, que non entendo tanto como vosotros de todos, eu podo falar, por exemplo, do daqui de Lugo, que para min, bueno, o de Lugo estáse, o sea, o martes de entroido aquí en Lugo, bueno, é festivo, pero a min, por exemplo, todo isto de facer desfiles como fan en Canarias, o sea, é que non o entendo, porque eu recordo de rapaza, nos disfrazábamos todos, saíamos polas rúas co que collías, e o divertido era saber quen estaba detrás da máscara. Ou, por exemplo, viñan de barrios ao centro a tomar os viños disfrazados. Acórdome dun ano que viña un grupo con unha vaca feita a tamaño natural, con rodas, e viñan de tratantes, e a
a gracia era pois facer a gracia, non? O sea, non unha crítica tamén, non? Sempre, bueno, sempre estaban pois xente que se disfrazaba de políticos ou pero había de todo e humor que tamén era moi importante, porque agora é como todo moi non Os sei, desfiles axudan, eu tamén me costa moitas veces aceptarlos, pero temos que aceptarlos porque é a maneira de manterlos. vale, Porque a xente, cando se ve que pode lucirse, que pode salir, que pode... E sobre todo porque confraternizan uns con outros. Esas unións de grupos, eso sí, interesa. eso Porque interesa, sí. se manteñen entre eles e se crean unas amistades, unas relaciones afectivas maravillosas. Porque eu conozco grupos de Viana, con los de no sé dónde, con tal, que al final son auténticas amistades, que se van conocendo, incluso algún se chegou a casar, entendes? De unos e outros, de ir en los autobuses compartidos e cosas, pero como pasa en todas partes. Quizás para a xente xoven, sobre todo, necesitan un poquinho eso para poder aguantarle outro tirón. Lo ideal sería lo outro. Solitos, nas aldeas, maravilloso como antes, pero es casi imposible. Entonces chegamos a aceptar los desfiles como un medio de darse a conocer e que los se encuentren a gusto e se mantengan. Sí, pero eu refírome máis ben a desfiles, o sea, os desfiles das máscaras tradicionais, eso, a mí eso pareceme estupendo. O problema é cando é concurso de Bueno, eso é outro cantar. de entroido, desfiles, e empezamos a ver pois, cousas que non teñen No, pero aquí. eso é outro cantar, es que ese non é el tradicional. Claro. O tradicional pode servir porque, enta que fagan os desfiles, salen eles desfilando con sus traxes e se senten orgullosos claro. de manter ese entroido. Claro. Entón, para aí, por eso lo aceptamos. Claro. Non porque nos No, encante, no, porque eu, desde logo, como ver un entroido en unha aldea que baixa a xente da súa casa e van de unha casa en outra compartindo. Eu non me refería a eso. La xolla de la corona. Pero entendí mal, entón. Cando falamos de los desfiles, por exemplo, máscaras, pois desfiles de máscaras, os tradicionais os aceptamos para que eles mesmos estén contentos, pero nada máis. Tú non sei que opinas pero de los desfiles. refírome a que isto de contaxiarse, non? De buscar outros carnavais, como dices tú, non outros entroidos. Ao final é como que se está perdendo a esencia, aquí polo menos estáse perdendo, non? De eso de o sentido de coller roupa bella e eso agora van ao chino a comprarse a roupa e perde toda esa esencia que tiña. Que cada un faga o seu e que todo sea tradicional puro. Claro, é moi entonces, difícil. O problema é que las asociacións, los grupos que se crean, que tamén moita xente dice, non fan falta unha asociación, somos de unha aldea. Digo, perfecto, se la sean así, en unha aldea que tiren por eles solos, eso é fantástico, pero non existe. No. Porque el mismo oso de Salcedo, que era unha xolla de la corona, un oso que sale na figura de oso con los criados e agora las madamas que la recuperaron e tal, que sale o luns por la tarde de carnaval en Salcedo, eu los atopé no ano 99, porque fixera a guía dese concello, e entonces, bueno, fixera unha de la Ribeira Sacra e entraba Pobra de Brollón dentro da Ribeira Sacra. Logo me chamaran para facer esa tamén. E me encontrei con los ribeiraos que aún non estaban, pero que querían volver, que habían estado, que non sei que. Despois, con estos tamén. E entonces esa xente lo que buscaba era recuperar e tampouco sabían como. Es que non había se paralizara todo. Date conta que las máscaras existieron sempre, las antigas, pero en la época de la guerra se paralizó todo. Claro. Y entonces no podías estar con la cara tapada porque podía haber detrás un enemigo, y entonces ahí empezaron las historias. Se volvió a recuperar y entonces poco a poco, en los sitios más pequeños, pues fueron saliendo otra vez y recuperándolo. Además xa de un entroido pequeno, Piornedo, Courel, eso es maravilloso. Pero, cantos hai así?
se cadra Marga facía un pouco alusión ao que pasa na cidade, non? Que estáse a perder moito a orixe do que foi, bueno, o carnaval ou o entroido nas pequenas urbes, e que cada vez está un pouco máis distorsionado do que era un pouco a idea orixinal. Mesmo facías alusión ao que pasa en Lugo, que circunscríbese un pouco ao concurso de disfraces, non? Igual é un pouco facer a reflexión entre diferenciar entre o que son as aldeas, non? Que igual funcionan non ten nada que ver xeito diferente do que é unha pequena cidade, non sei que pensades. Logo, por exemplo, vemos casos que tiran un propio pobo, que tiran porque el pobo entero, por exemplo, o caso de los entroidos de Valdesoto pola de Xero, pois chegaron a conseguir unha historia alrededor deles que hoy día son unos consagrados. Allí tienen un local maravilloso social, fan toda clase de eventos, pero es la aldea entera, casi todos están metidos aí. E parte tamén dunha asociación, por eso decimos que as asociaciones a veces axudan e a veces non. Pero, e eu pregunto aos dous, sobre todo as Seixas que vive no rural, non credes tamén que influe moito que a forma de vida rural non é a que era? Aí está. É dicir, eu na miña aldea, cando eu era rapaza, as casas estaban todas abertas e entrábamos uns nas casas de outros, a min poñíanme a máscara e miña nai buscaba pois roupa, claro, e íbamos coa cesta de casa en casa para ver se nos daban os ovos, os chourizos e tal, pero entrabas en todas as casas e iso agora eu vexo que non pasa, o sea, están pechadas as casas e a naide se lle ocurre o que vexo eu, vaya, en xeral. Sí, pero se cadra Seixas sí que nos aporta. Bueno, eu creo que máis que un entroido rural, eu faría máis que a diferencia entre un entroido rural e entre un entroido tradicional urbano, sí. Faría en eso, entre tradicional e non tradicional. É dicir, por exemplo, eu vivo en Castroverde, nunha aldea de Castroverde, e a xente de Castroverde, pois, maioritariamente vai o núcleo de Castroverde ao que é a vila, e participa pois no concurso de disfraces, non? Entón, pois, xa é ese concepto, o concepto de disfrazarse, non? Que é a gran diferencia. Cosa que te disfraces de algo, de calquera cousa, de pirata, de do que sea, ou de algo que ti te inventes, que está mellor, pero bueno, é diferente o que sería pois un entroido tradicional, que hai no rural, hai nos e sitios onde non nos hai, maioritariamente, miran de parte do rural, non queda un entroido tradicional. Que entón, xa estamos falando dunha historia total e absolutamente diferente. A xente xa non se disfraza. Eso xa é un insulto, realmente, non? Sí. A xente vístese, ti vísteste un traxe ceremonial, donde faz unha ceremonia. A diferencia de unha persona que se disfraza, xa digo, sea na aldea ou no rural ou no ritual. Sí, bueno, estamos facendo a diferenciación por poñerse faz o que queres, disfrazaste do que queres e con ese disfraz faz o que che dá gana. O entroido tradicional é ti posto un traxe e non faz o que che dá gana. Faz o que marca ese traxe. E ese traxe ten que facer algo. Hai traxes que bailan, hai traxes que pisan hortas, hai traxes que visitan aldeas, pelos de Maceda, por exemplo, hai traxes que bailan, como os de Manzaneda ou Cobres, etc. Outros que corren, como os pediqueiros. Hai tites un guión moi establecido do que non te pode salir. Porque realmente ti esa máscara, ti ese traxe polo, non eres un individuo, estás representando a tua aldea. Ese rituais que hai que facer, non? Entón, eso, claro, marca moitísimo. Porque realmente no entroido que pode haber no meu rural, realmente non diferencia demasiado do entroido que pode haber en Lugo. Unha comparsa que fagan os amigos de calquera aldea de Castroverde pode ser igual que a que fagan os amigos deste barrio. Entón, eu creo que máis que entroido rural ou urbano, eu diferenciaría entre un entroido tradicional e un entroido ou carnaval, pois non tradicional. Que queda desa tradición, desa orixe? Quero dicir, estamos cambiando en todos os eidos, tamén no eido do entroido estáse a ver un cambio ou realmente esa orixe permanece? Eu creo que hai un cambio, sí. En los últimos tempos, a verdade é que se mellorou moito, porque isto había baixado un picado, e depois deixaran de salir.
Entonces, a importancia que ten os grupos que lo foron recuperando é tremenda, independentemente de que non sea la perfecta, que en algunos casos non é, pero por lo menos teñen esa valor de concienciación recuperación. de que queren recuperarlo. E en algunos casos é un sentimento profundísimo que choran e que se chegan a morir por ese entroido, matan por ese entroido. O sea, hai un sentimento en algunos grupos, que son, en algunos grupos de entroidos, que son galegos e portugueses e de todas partes, e estudiadas, e etcétera, etcétera, que los notas que van facendo país por donde van demostrando que son de tal sitio e que están orgullosos daquilo que están facendo. Eso é moi importante. Eso é moi importante. Seixas, que pensas? E a conciencia que hai, claro que sí que cambia. Por exemplo, volvemos ao Entroido Ribeirao, ¿no? Como temos aquí en Lugo, e aquí, ademais, o que máis coñezo, pois o que máis podo falar, ¿no? Pero, por exemplo, o ritual de pisar as hortas, ¿no? Existe ese ritual onde os personaxes pisan as hortas con unha idea fertilizante, ¿no? Entón, pensamos na idea fertilizante desde un punto de vista antropolóxico, ¿no? A inmensa maioría da xente nova, ou a práctica totalidade ou a totalidade da xente nova, písao por tradición, que se fixo toda a vida. Hai que facer eso e faise. Por que se fai? Pois, ou non o sabe ou non lle importa. Pero, ainda existe, ainda vive xente, Santiago de Arriba, que considera que é necesario. A min contome, por exemplo, Juan Carlos, unha anécdota sobre unha veciña que vive ali, unha señora maior, de calquera época do ano, ti pasas por aí, pisas a horta, e como te pille, o sea, además ten moi mal xeño, tal. Ben, nunca baixou o Moredo, que é onde se celebra o Entroido, nunca foi. Pero un ano, porque un veciño pechou unha parte da súa horta, o grupo de volantes e maragatos desviouse e non pisou a súa horta. Pois a señora baixou ao campo a protestar, porque ela ainda cree que si non se pisa esa horta, que non produce. Entonces vemos un pensamento de entroido, dese entroido útil, necesario e social que ainda existe, convivindo pois cun entroido que se celebra sin saber, pois moitas veces, que é o que se está facendo, pero que se repite ese mismo acto primordial, non? Que desde sabe Dios canto, porque non hai fontes escritas, pero que se repite por unha tradición, non? Entón, moitas veces eses dous mundos conviven, non? Ese entroido por tradición de repetición ou ese entroido por unha utilidade práctica e incluso casi religiosa, non? Sí, bueno, está claro que todo está cambiando, a sociedade cambia, non só nesta época, senón tamén, e no entroido non vai quedar aloxado dese cambio, non? O importante son as persoas que lo recuperen. Los que lo recuperaron e lo fan con unha pasión por sacar lo seu e por ese sentimento que teñen de antigo, de poderlo... Eso se nota rapidísimo. No momento que chegas a un entroido sabes se eso é de verdade ou é de mentira. A los 5 minutos de estar ali, sabes como se siente, e como... A ver, los Ribeirao es que es unha maravilla, pero é un grupo, unha familia e unos amigos que consiguen sacar eso adelante todos os anos, que eso é un privilegio tremendo, unha aldea pequena, ¿no? Pero es que como vive esa xente ese entroido, o sea, como lo viven apasionadamente. Lo mismo la gente de Viana, ou la gente de Vilariño, de Manzaneda, toda esa xente de aí, Sobradelo, que lo recuperaron. Rochi vive el entroido, porque si no, no lo podría recuperar. Lo vive. Entonces, si alguien lo vive, ya no te digo Xinzo, que choran, y es el más largo del mundo, y para él es el más maravilloso, y no existen los de los demás, y no miran a ningún lado, más que están ali todos os días. Eu que unha temporada vive en Portugal, en Pitois de Xunes, e me quedaba Xinzo cerca, tuve a posibilidad de hacer todo, o sea, de baixar todos os días que tiñan eles algo, que si no, desde Sarria non podría ir todos os días aquí. Pero aquilo era unha emoción que teñan, porque es que se disfraza todo o mundo. Lo viven, tienen las pantallas que son las tradicionales, lo viven apasionadamente. Y son unas piñas de entroideiros que yo, de los sitios más fuertes que conocí. Eu tamén estive Siento tremendo. E ademais teño un amigo moi amigo de ali que cando seixa así eu fixemos o mesmo curso de máscaras e de cartón pedra no Centro de Artesanía e fixéramos unha máscara. Calleja. Perdón? Calleja se llama.
O que? Calleja se llama o amigo. Non, o meu amigo non ten Non ten nada que ver, pero porque hai un regalei a máscara artesán e chorou cando artesán lla de regalei. máscaras. Foi moi emocionante. Sí, Vale. porque para eles é algo... Claro, sino para eles é algo tremendo. Si, falade un pouco desto, do valor que ten a día de hoxe, bueno, digo a día de hoxe polo tema de que estamos falando do cambio, que ten de heredar traxes, máscaras, que pensades aí? Penso que a xente los está guardando, que está concienciándose, que Sí. iso é un labor que se fixo nos últimos tempos. E quizás porque hai unha xente que está moi implicada e que hai aldeas que están implicados e que están apoiando moito. Penso que ese é o valor desa xente, por valores de grupos de xente que está loitando por eso. Ese é o valor máis importante, por eso esa xente tendría que ser axudada. As administracións che cada un caso. Sí, comentas, Eixas, que pensas dese herdar? Sí, a ver, claro, aí o que é o mundo aparte é Ourense, non? Ourense É algo sí que tremendo, é tremendo. Ourense é o centro do mundo. Dentro da verdade é que non Sí. si Hai que ir Sí, para verlo. para ver como viven. Para valorar tamén, Que non? nos Isto que estades percorrín contando. todos uno por uno e Claro. é algo emocionante. Ourense está ao nivel dos países de Europa que máis entroidos teñen. Pero despois Ourense ten, bueno, muitísimos máis entroidos que miran de parte dos estados, non? Entón, ali, sí se vive muitísimo. Ademais, é que xa é outra historia, porque a xente, incluso que non viste, está nun modo entroido, non? A xente ten outra maneira de velo, pero hasta en Ourense vila, en Ourense cidade, non? E sí, todos os anos se recuperan entroidos en Ourense. Non se recuperan máis entroidos en Ourense porque non hai xente. Porque moitas vilas e moitas aldeas non queda xente nova, pero si aí si se sabe que máscaras eran, que traxe se poñían, e si, bueno, eu teño estado e xente que che relataba con auténtica emoción do que significaba para ela estar un día tomando algo con alguén de noite, con bastante alcohol por riba, é dicir, eu agora parece que estou caendo, pero chego á miña casa, eu abro o armario e vexo o traxe que puxo o meu pai, o meu avó, o meu pai e o meu avó que escaparon da Guerra Civil cando estaba prohibido, que ainda así salían co traxe, non podían salir en laza, pero íbanse ao monte, a correr ao monte para sacar o traxe, e eu cando abro este armario, pois a mí pasa a borrachera e non necesito dormir, porque poño ese traxe xa son outra persona, non? Entón, pois, claro, esas historias pois que vives desde pequeno, que vives con esta xente, eu que sei, con Juan Carlos, eu non sei, teño falado pois non sei cantas horas, te podo dicir, máis de 100 horas exclusivamente das campaíñas do cinto, non? O sea, que está sempre en modo entroido, pois eso está vivo, forma parte o traxe forma parte da túa pel, non? Entón, aí nese sentido, pois sí que si se vai conservar, si non hai problemas de perder. Outra cousa é o que decíamos antes, que se perda pois esa idea de realmente por que faz isto, non? Por que faz este tipo de actos, xa mellor incluso xa queda máis de cara a antropólogos ou antropólogas, e iso, pero que esa tradición, esa herdanza de traxes, non só de traxes, sino de conceptos, de celebracións, de sentimentos, pois Se oi moitísimo, pois porque vai unha ser das que cousas que ponen en moitos letreros agora é en Xinzo non facemos carnaval, facemos entroido. Esa ya é a diferencia. Non é carnaval, facemos entroido. E outra, nosotros temos sentimento. O noso ten sentimento. Esa é a palabra clave para a xente que realmente lo vive, porque o poñen porque lo sente. E yo noto ese sentimento. Yo falo con moita xente dos entroidos que me chaman todos os días, me mandan whatsapps, e xa te digo, falando que antes dije, tenemos que nombrar algún día la Betueira. La Betueira é unha pastora de ovellas que fai máscaras, ella, con unha navalliña, e montou o seu propio museo. Su propio museo de la máscara en su pueblo. Y entonces, pois, eu la conocín e fui ali a conocerla, a falar con ela, a facer fotos, fixémonos moi amigas, e despois chamáronos de Cultura Galega para que la fuéramos a promocionar, e ela decía, "E por qué?" E digo, hombre, porque es moi importante. E ali chegou e arrasó, porque la naturalidad, la manera de ese sentimento profundo que ten con las máscaras, como ela é capaz de vivir el entroido e ir como unha máis no folión, cando é un personaxe en si mesmo,
porque é un personaxe, é poeta. Entón, ela fai máscaras. Ela las talla con unha navalliña, porque yo dije, con que lo faz? Con unha navalla pequena. E salen unhas máscaras de madeira que xa quixeres. As máscaras son alucinantes. E ten o seu propio museo, el museo. E cando o abres, cando me peta. Eso sí, cando a ella lle peta, abre. Hai personaxes que te vas encontrando nas máscaras que realmente lo viven. Esa muller é unha delas de los folións. Porque me dixo, xa chega. El outro día me manda un WhatsApp, me manda, xa chega. Que é lo que chega? Home, que vai chegar? Xa vamos a salir. Pois claro, ese sentimento. Marga, fala Mercedes das máscaras, comentade un pouco como os materiais que se empregan a día de hoxe en facer esas máscaras aínda permanecen, os materiais antigos, que tipo de máscaras se fan fora que non sexa exclusivamente do entroido. Falade deso, porque seguro que vos os dous sabedes moito. Bueno, eu podo falarche das que facemos de cartón pedra, pero Seixas controla moito máis de materiais, porque el estudiou as máscaras e controla moitos máis materiais que eu. Si, porque, a ver, eu podo falar das de cartón pedra porque son as que traballo. As que traballas. E o cartón pedra, o asunto é que antes se unía o cartón, uníase con un engrudo que era de auga e fariña. E agora é auga e cola. Pero sigue sendo o mesmo sistema. Era aproveitamento todo para a máscara e o que dices ti, moitas veces era algo efímero, non? Pero Seixas controla moito de materiais, podes decir que si, é certo. Sí, pero pasa o que está comentando un pouco Marga co cartón pedra, que o paso do tempo ou o cambio social, digamos, tamén modifica eses materiais cos que se fan as máscaras. Sí, en ocasións sí, en ocasións non. Por exemplo, eu hai tempo fun a recoller a Buxán, unha aldea da montaña de Ourense, fun recoller a máscara, non? Recoller non, bueno, unha maneira de falar, non? Ir ali a ver como se fai a máscara, non? Evidentemente, como pasa en todos os entroidos, todos, sea de aquí, sea de fora de Galicia, donde vayas, e a amabilidade é increíble, non? Bueno, conto unha anécdota, en setembro fomos a Ituren, a ver como se facía, bueno, aparte chamase tunturro, aparte con o que leva na cabeza, invitáronos a ir. Ora estábase achegando o entroido, que foron o 26 e o 27, preguntamos aí a invitación e, sí, deixarnos a parte de abaixo un caserío, unha xente que non conocíamos de nada. Con habitación, cociña, baño, tal. Viña enseñarnos, bueno, a presentarnos a xente que fai os tunturros, algún quería desfacelo para que viras como era. Non, hai falta que, xa ves, bueno, a amabilidade é maravillosa. Volvendo a Buxán. Entón, pois, bueno, explicaron perfectamente, sacaron todos os traxes, todas as máscaras que estaban nunha casa, para que as vira, tal, e explicaron como se facía, que materiais e todo isto. E despois, preguntando, tal, falando con a xente maior, pois chegamos a ver como era antiguamente, non? Entón, claro, era a mesma máscara, pero con materiais, ou con obra de plástico, antes era de bimbio, agora utilizase papel pinoche para facer as cintas, antes era con tinguida, naturalmente, tal, pois, bueno, tinguín, tal, a boneca ahora comprada, antes era de trapo, etcétera, etcétera, a máscara era de plástico comprada, antes era de unha caixa de zapatos. Entón, pois, nestes casos, hai casos onde sabes como son ahora, como eran antes, hai casos onde se fai como sempre, por exemplo, o entroido revirao, papel, a forma esa, o engrudo de agua con fariña, etcétera, e despois hai sitios donde conviven as dúas cousas. O, por exemplo, o éxito de línea, conviven as máscaras de molde, que son moi despreciadas polos artesáns que as fan con un sombreiro, non? Con sombreiro de feltro, e separase a parte da cabeza coa parte da ala, e construíese unha máscara en feltro, a que logo se lle bota tamén pois papel de periódico, con engrudo, de agua con fariña, etc. Ou conviven máscaras de cartón, como, por exemplo, os vergalleiros de Sarreaus, as mesmas máscaras en molde, pero de fibra de vidrio, non? Ou nese tipo aí pasa, é tal a variedade de entroidos, e tal a independencia de cada entroido
e incluso hasta dos propios artesáns, que hai artesáns que no momento dado chegan incluso a cambiar a máscara, como por exemplo o oso de Salcedo, hasta non hai moito tempo, a máscara do oso de Salcedo era de pel. A máscara de Salcedo do 99 é como é agora e non é a mesma. Claro, claro. Son completamente distintas. Non sei se iso é razonable. Aí poderíamos xa tamén pensar que o ideal sería que continuaran, pero a mellor lo hacen para mellorar. Por suposto que exteriormente mellorou, pero non é a mesma. Igual tamén non só exteriormente, mellorar a comodidade, non? Xa, pero os materiales non eran os mesmos, porque a outra era completamente de pel, veías el oso completamente con la cara, con la pel, e esta ya es con pel como dun bolso, dun zapato. Sí, de coiro. De coiro. Entón, cada antroido é un pouco a súa, eu que sei, o enlaza, por exemplo, Nada máis que unha cosa. Por exemplo, tamén, falando de las máscaras, a veces alucino con máscaras como, por exemplo, las que pude ver no Caburel, que era con lo que tiñan con cartón, con cosas simples. O sea, tampouco es que tengamos que darle valor a que sea maravilloso, sino simplemente, si ellos son auténticos y lo fan con un trozo de cartón y fan los agujeros y fan tal, y llevan el trozo de cartón además tal cual. Así le dan una formita y llevan tal cual. Y salen de esa manera por Piornedo o por Courel, pues también lo valoramos. O sea, porque es lo que teñen a mão. Penso que eso é lo importante. E tamén hai que falar de los artesáns de máscaras de madeira, que tamén son moi importantes, como Paco Dieguez, que ten o seu taller maravilloso. Ti que opinas de los de madeira? Sí, nesa zona, pois, por exemplo, de Laza sí que tenderon a uniformar un poquinho máis a máscara, así máis angulosa, tal, se comparamos con fotos antiguas, non? E, sin embargo, noutros sitios, sendo da mesma familia, non? Porque, a ver, as máscaras de os peliqueros de Laza e os cigarros de Berín, pois é a mesma familia de máscaras que as máscaras de Coimbra e de San Cibrao eran todos la mesma pandilla. Laza, Campo de Cerros, al final, que diferencia había? Claro, pero xa incluso máis alonxadas, como as máscaras da Xironda, ou tamén, San Ramón Colleros de Cualedro, todas estas máscaras que eran moi parecidas, pero en Laza uniformaron pois máis unha estética determinada, os Erzolos de Maceda, pois, por exemplo, cada artesán fai a máscara dentro dun estilo, que é reconocible, pero que a súa peza de madeira, pois, hai diferencias, e hai diferencias entre artesáns, e non pasa absolutamente nada, non? Entón, eu creo que cada sitio, cada entroido, pois, sigue un poquinho o seu camiño, non? Vai evolucionando, lóxicamente, porque os tempos son outros e van a ir evolucionando. E non pasa nada se por lo menos, continúa. Claro. O importante é continuar e non devaluarlo, sino que siga intentando protegerlo, non? Protegerlo eles mesmos. Eso penso é o que se va notando últimamente, que van protexendo, que ya hai grupos de xente que va vivindo eso de verdade e que lo va protexendo. Eso é o que yo admiro, porque antes a xente tampouco sabía tanto, e agora a lo mellor tenen máis información, o lo que xa é boa, a veces é mala, porque a veces é un desastre, e dices, onde chegamos aquí, isto é terrible, ou cando lo masifican, pero outras veces ves que ese sentimento, yo es que la palabra es la única que me interesa, los rituales, el sentimento, e que eles lo vivan de verdad. Falaba antes Marga da crítica social ou da sátira que era tan clásica no entroido. Pensades que isto sigue vixente ou que o políticamente correcto invadiu todo? Non, critican o que lles dá gana, Sí? Sí. Comenta, Marga, sí. Eu penso que depende do sitio, claro. Vale. Eu penso que aquí, por exemplo, o sea, no que é nas cidades perdeuse moitísimo todo eso. Ese sentido de crítica e de sacar os temas do ano, E facer un pouco de sorra, sátira, de parodia e todo eso. Nas cidades eu penso que se perdeu moito. Claro. Non sei, porque eu xa digo que eu do que vivo é do que vexo nas cidades, pero eu veo en algúns sitios que fan. En Ourense, por exemplo, non, o sea, en Verín e todo isto, eu cada vez que fun largan lo que sexa. Sí, ademais saes pola noite e hai xente, o sea, que ademais están dentro dun bar facendo
bueno, pois a gracia e viven os personaxes e moi crítico, non? Aquí perdeuse, eu sigo dicindo que eu dame moita pena A cidade é máis difícil para os Sí, entroidos, sí. do que é a cidade. Sí, pero sin embargo, eso que eu recordo de nova, Sí, que sí. saíamos e Porque era máis pequena, había menos era xente. máis pequena e os barrios, E os barrios eran eran como máis... aldeas. Se conocía todo o mundo. claro, En los era, barrios. aí está, é o que eu digo. Pero eso, Eh, en las vilas grandes xa empeza a pasar tamén. Que pensas, Xosé Manuel? Sí, eu creo que sigue, que sigue. Que hai sátira aínda... Sí, eu son o contrario de Marga porque eu, claro, nas cidades tampouco... Sí, son enfoques distintos, pero Claro. bueno, son complementarios. Claro, tampouco hai moitísimos anos que non sale Lugo. Claro. Pero sí que hai un teatro de Entroido, por exemplo, en Viana do Bolo hai un bueno, teatro tamén está moi moi importante, non? Fan representacións tamén, Ai, teatrais. si, eso contoume De Xeixas tamén. críticas sociais e con teatro. Mm. Salcedo hai que chamar por teléfono e encargar. Porque non te podes sentar. Claro. Pero vamos, pagando. Claro. Teatro. Ese teatro queda en sitios moi reducidos. Sí, queda en sitios moi reducidos, un teatro que era moi amplio antes, que Por eso existía digo. moitísimas máis festas, había unha tradición de teatro importante. Sí. E queda algo, e ese teatro é moi crítico, é moi adornado de humor, entra con humor, pero o reparte pois moita crítica, especialmente política, social, etc. Hai un teatro que se centra máis no que na aldea propia, Claro. que se fai pois, os oficios do Ribeirao, tal, que se fan un tema máis local, bueno, que ahora tamén entra moito máis a actualidade. Pero- Esa ulla é crítica social, porque eles cando dan cando están subidos e van dando tal, van facendo crítica social. Sí. Eu estuve son moitísimos, non? Estuve en varios sitios de Ulla e incluso en desfiles deles e tal, e tuve varias exposiciones en Bandeira, me levou a estar moito na zona daquela zona que tamén tiñan. E tamén é outro grupo interesante que se conserva desde hai moitos anos, porque é un entroido de los máis antiguos. Bueno, temos que ir rematando, pero hai unha especie de tradición nestes diálogos que rematamos facendo un pequeno xogo. Bueno, é unha proposta sinxela, non vos vou meter nun problema, pero xa que estamos falando de recuperar parte dese entroido, de non perdelo, de poñelo en valor, se tiverades que escoller unha máscara ou un disfraz ou un traxe para sair neste próximo entroido, neste vindeiro entroido que imos ter, bueno, que temos, porque xa estamos metidos nel, cal sería para vos? Cal escollerías cada un de vos? A ver cal escolleríades. Podedes empezar polo primeiro que se lle ocorra. A mí meteríame eso en plan, para mí unha pregunta que queres máis, é papá ou mamá. Bueno, pois hai que ollarse un pouquiño logo. He visto varios traxes en diferentes entroidos. Entón, bueno, igual me quedo co primeiro, co Maragato do entroido Ribeirao. Sí, é o que escollerías ti. Sí, pois era o primeiro que vestín, pero ahora, claro, tamén visto outros Eu nunca representei ningún, porque nunca participei, sempre fotografiei, Claro, o pero se recollín tiveras que datos facer, e tal, facer. pero os quero todo tanto, que son como a miña familia todos, entonces me costaría moito traballo, Claro, costaría unha que Xosé mestura Manuel. entre todos, me pasa moi difícil, eso es la pregunta del millón, pois casi me voy por outro lado e me visto de farrapeira para poderlos ver Ajá. e que eles sean os protagonistas. Marga. Pois non sei dicirvos. A min simplemente gustaríame sair cos meus farrapos de sempre, escollidos do fondo do No armario. armario. Ou eso, ou, bueno, este ano gustaríame moito. Claro, é que eu, como estou vinculada ao teatro, eu cando me disfrazo en plan parodia, entonces este ano para min sería ideal facer de Trump. Ajá. Moi boa A escolla. mí gustaríame moito Moi ben, sair de Trump. fenomenal. Bueno, quero agradecervos a vosa presenza, os vosos coñecementos e sobre todo a vosa disposición para estaren aquí
vamos rematando para decirlles aos nosos seguidores que terán esta conversa sobre o Entroido en breve e que a disfruten tanto como disfrutamos nós. Vémonos moi pronto. Grazas.